A plataforma do sector lácteo impúlsase desde o nacionalismo e unha desas grandes apostas de país que se fan é onde o PSOE se opón frontalmente ás peticións que se fan, que é negociar co goberno do Estado para ter máis cuota do leite, e eles cegamente, como sempre, siguen ao goberno do Estado. Foron momentos de moitas mobilizacións, moitas asambleas, moitas reunións, a xente chamaba para que fóramos á súa parroquia a explicar o que estaba pasando. Todas estas mobilizacións xunto como plataforma rematou nunha manifestación na Coruña que foi histórica, eu penso, porque debeu ser a única vez que o conselleiro de Agricultura de turno no momento iba encabezando a manifestación. E foi un éxito total. Eu recordo cando se formou a plataforma do leite, fora por tema das cuotas, da aplicación das cuotas, non? De alguma maneira para facer máis forza. E, bueno, eu participei moi activamente naquela plataforma.